César Mosquera presentou nesta xornada o segundo Congreso de Educación Ambiental sobre a compostaxe para centros de ensino que se celebrará o vindeiro martes 29 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra coa participación de 7 centros e máis de 300 escolares de toda a provincia. No anuncio desta celebración, Mosquera estivo acompañado por unha representante do CEIDA e polo coordinador das actividades que se levan realizando coa compostaxe nos colexios e institutos da provincia ao longo do curso, grazas ao Plan Revitaliza. Dende o CEIDA lembraron que este ano xa chegaron a 242 centros escolares da provincia, chegando a máis de 10.500 alumnos con máis de 400 actividades. As actividades que ofertamos son moi variadas, tantas de formación de profesorado, charlas de sensibilización para os nenos nenas, xogos tamén vinculados a este tema, despois tamén ofertamos as visitas aos composteiros comunais, que aquí contábamos co apoio dos mestres composteiros, e tamén despois fixemos unha exposición vinculado a este tema que, bueno, debido á demanda, xa temos 3 xogos da exposición que están rotando por todos os centros educativos. Pola súa parte, Manolo Domínguez indicou que o resultado do traballo sobre a compostaxe de todo o curso vai ser o obxeto do Congreso de Compostaxe, pro que se seleccionaron 7 centros, 4 de primaria e 3 de secundaria. Farémolas ambas o martes, pero en quendas separadas. Pola mañán será a quenda de primaria e pola tarde secundaria. Porque o feito de non xuntalos ademais simultaneamente, decimos, é que é un formato de congreso, se acaso distinto que moitas veces coñecemos en congresos educativos, e é que o propio alumnado toma o protagonismo. Os proxectos son presentados, expostos e explicados polo propio alumnado. Unha cita que se celebrará o vindeiro 29 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Animais non destinados a consumo humano. Claro. Son as normas que tal. Que rixen todo...